aparte de celebrar este monográfico, como facemos todos os anos, vamos a vislumbrar un pouquillo cales son as características do estándar racial, a funcionalidade, o comportamento dos nosos cans de palleiro. Como ben sabedes, o can de palleiro é unha raza autóctona galega que está en peligro de extinción e que levamos, pois, ahora alrededor duns 25 anos recuperándoa. O can de palleiro pois, é un can que ten que ter as orellas erguidas, normalmente que ten o seu implante na lateral da cabeza, vale? Non en riba da cabeza. O can de palleiro ten o máis ao lado da cabeza. Un pouco tamén unha cosa que temos que ter en conta son os movimentos. A hora o can de palleiro ten que ser un can funcional, vale? As súas orixes pois, era que tiña que andar detardogando e a súa morfoloxía pois, ten que ser áxil, un can forte, rústico,